Bueno, bos días. Empezamos. Está todo o mundo preparado, ¿no? Sí, pues empezamos. Acabamos de rematar a reunión ordinaria do Consello da Xunta de Galicia e, como sempre, paso a explicar os asuntos principais. Nesta ocasión me acompaña Ángeles Vázquez na súa condición de titular da Consellería impulsora dun dos acordos moi importantes que adoptamos hoxe no Consello da Xunta de Galicia, foi a aprobación do anteproxecto da Lei de Ordenación do Litoral de Galicia. Por lo tanto, para explicar de xeito resumido, pero un pouco máis polo miúdo do que podería facer eu o contido desta lei, na parte final desta intervención darei a palabra. Por tanto, empezamos cos restantes acordos do Consello da Xunta de Galicia. O primeiro ten que ver, impulsado, presentado pola Vicepresidencia Primeira, planta de hidróxeno verde en Meirama. Todo ben, non? Bueno, pois, decía, planta de hidróxeno verde en Meirama. Seguimos traballando para recuperar as zonas afectadas, principalmente afectadas polo peche de centrais térmicas, as Pontes en Meirama. Nas Pontes, bueno, foron viñendo nestes últimos consellos unha serie de acordos e iniciativas empresariais. Hoxe lle toca a zona de Meirama, unha iniciativa para xerar enerxía renovable. Tanto como decir, dinamizar a economía local, insisto, nestas zonas onde se pechou a principal actividade, xerar empregos de calidade e apostar por novas industrias de baixo impacto ambiental. Por lo tanto, hoxe autorizamos unha nova dunha nova iniciativa empresarial prioritaria para a planta de hidróxeno verde que Naturgy proxecta construir en Meirama. Bueno, saben que esta declaración implica basicamente reducción a metade dos prazos establecidos e aparte de outras ventaxas, pero simplificacións basicamente na tramitación administrativa. Bueno, é unha planta que vai producir un elemento fundamental e con moitísimo futuro de aquí en adiante para a mobilidade, que é o hidróxeno verde. A previsión é que se produzan ao ano 4.500 toneladas de hidróxeno verde e casi 35.000 de oxíxeno, todo para uso de mobilidade ou uso industrial. Previsión tamén que estea operativa no ano 2025 e con esta declaración de hoxe xa son 17 os proxectos declarados polo Consello da Xunta de Galicia como iniciativas empresariais prioritarias que en total suman un investimento de 1.200 millóns de euros. Acordo da Vicepresidencia Segunda ten que ver co ámbito da cooperación para desenvolvemento. Bueno, nas contas de 2023, as que previsiblemente se aprobarán a semana que ven, xa existe, xa son moitos anos, un incremento dos orzamentos para a cooperación internacional para o desenvolvemento. Este ano van chegar os 9 millóns de euros, un aumento do 14% respecto ao ano anterior, e dentro de este aumento global de 9 millóns de euros se engloba o acordo que hoxe adoptamos no Consello da Xunta de Galicia, que consiste en duplicar as achegas que fai Galicia en ano 2015 para ese Fondo Humanitario Común que promove a Axencia Española de Cooperación Internacional, en o que participan unha serie de comunidades autónomas, non todas, pero Galicia sí. Xa digo, vimos aportando desde o ano 2015 e o que acordamos agora é a nova aportación para o ano que ven, 3 anos máis, a aportación cuatrianual 2023-2026, que se duplica, pasa dos 200.000 euros que se estaban adicando a toda agora, 50.000 euros ao ano, ata os 100.000, por lo tanto serán 400.000 de aquí ao ano 2026. Pois para que? Para actuacións en materia de acción humanitaria e emerxencias, por desgracia, se producen cada vez con máis frecuencia e, por lo tanto, estimamos oportuno aumentar este fondo destinado a nutrición, saneamento, atención sanitaria, restablecemento dos elementos necesarios para seguir prestando educación básica en lugares afectados, sobre todo, por catástrofes de orixe natural ou humana. Xa digo, duplicamos este fondo que manexa a Axencia Española de Cooperación en o que a Xunta ven colaborando en o ano 2016. Tamén dentro da Vicepresidencia Segunda, materia de deportes, neste caso, acordamos de cara a 2023 convocar a orden de axudas para contribuir ao funcionamento das federacións deportivas galegas. Aumenta un 8% esta axuda con respecto ao ano 2023. É a partida máis alta na historia dos orzamentos da Comunidade Autónoma para axudar o funcionamento das federacións deportivas galegas, que son 59. Bueno, as criterios van seguir sendo os mesmos. A cantidade vai depender do número de licencias que teña cada federación, do número de licencias dentro deste número total as que sexan para mulleres, número de clubs participantes en competicións oficiais e a cifra de deportistas de alto nivel que estén afiliados a cada federación. Hai outra novidade, aparte da cuantía,
que se van a entregar o 100% dende o principio, é dicir, non terán anticipos do 100% para que dende o mes de xaneiro as entidades, as federacións poidan contar con estas achegas. Antes había unha porcentaxe que se adiantaba e outra que se pagaba contra certificación. Ahora se vai adiantar todo, lóxicamente despois terán que achegar as certificacións. Isto é algo que demandaban a maioría das federacións e este ano se vai facer. Cambiando de consellería, medio rural, contratación para o servicio de helicópteros de loita contra os lumes. Bueno, cada vez se amosa máis evidente, máis necesario a dispoñer de medios aéreos como un elemento moi eficaz na loita contra os incendios forestais e, por lo tanto, igual que a semana pasada aprobou o Consello da Xunta a contratación de casi 30 novos vehículos de loita contra incendios, hoxe aprobamos a contratación de 8 helicópteros para a loita contra os incendios ata 2026, en un contrato plurianual, 13,4 millóns de euros en total, que vai supoñer a contratación de helicópteros de dos tipos, 6 de extinción, que ademais vai implicar a contratación de 2 brigadas de 12 persoas e que ademais van estar disponibles máis días ao ano. Pasan de funcionar 3 meses e medio a 5 meses nesta nova contratación. E tamén, máis destes 6 helicópteros, engadir que serían de extinción pura 2 helicópteros de coordinación, que tamén van supoñer a contratación de 8 técnicos, que son os que dirixen e coordinan, como decía antes, dende o aire o labor dos traballos de extinción, tanto destes 6 helicópteros de extinción como os labores que se fan dende terra. Por tanto, son 8 novos servicios para a próxima temporada de alto risco de incendios que vai supoñer que, ao final, engadindo os medios aéreos que pon a disposición o Goberno Central para o seu destino en Galicia mediante a tempada de incendios, vai haber 30 aeronaves para traballar na prevención e extinción de incendios na próxima tempada de lumes en Galicia. Consellería de Sanidade, un acordo que autoriza destinar 4,2 millóns de euros á primeira compra centralizada que se vai facer de dispositivos de asistencia ventricular, ou, por decirlo dun xeito máis coloquial, corazóns artificiais, destinados aos hospitais con servicio de cirurxía cardíaca do Servicio Galego de Saúde. Van destinados a pacientes con insuficiencia cardíaca avanzada, tamén son unha solución temporal para as persoas que están esperando un trasplante de corazón e tamén son unha terapia para a recuperación do tecido cardíaco. Esta compra centralizada non é a primeira vez que se fai, lóxicamente, compra de corazóns artificiais, pero sí que se fai de xeito centralizado, aparte de que isto permite unha maior estabilidade nos prezos, o que se busca, sobre todo, é garantir o suministro e, por lo tanto, que haxa corazóns artificiais sempre que sexan necesarios. Cambiando de Consellería de Emprego, 2 acordos que teñen que ver coa axuda a mulleres vítimas de violencia de xénero. En total son 1,1 millóns de euros para o ano 2023 e 2 liñas de axuda destinadas as dúas para diferentes finalidades, pero as dúas os destinatarias van a ser entidades que promovan a inserción social e laboral das vítimas de violencia de xénero ou vítimas de trata e explotación sexual. Decía que son 2 liñas diferentes. A primeira, programas de inserción laboral, 680.000 euros. Cada entidade podrá percibir un máximo de 80.000 euros e, que se trata de itinerarios personalizados de inserción laboral, accións formativas, servicio de orientación. Resultado, se exixe como mínimo un 10% de inserción laboral permanente das mulleres beneficiadas por estes programas. E a segunda liña, programas de atención social integral a vítimas de explotación sexual, 450.000 euros, para chegar a 700 mulleres vítimas de trata, de explotación sexual. Estas axudas son para que estas entidades lle presten a estas mulleres atención psicolóxica, orientación xurídica e laboral e mesmo, se necesario, acollemento residencial temporal. Nesta liña de axudas, que para o ano que ven van ser 1,1 millóns de euros, se facemos un pouco de reconto cara atrás, son 3,2 millóns de euros desde 2016 as entidades deste tipo, co que se pudo axudar a máis de 3.600 mulleres vítimas. Habería que engadir estes 3,2 ou 1,1 do ano 2023. Tamén a Consellería de Emprego, na faceta de promoción do emprego, nova convocatoria do programa Investigo, que ten como finalidade impulsar o emprego juvenil e mellorar a inserción laboral das persoas máis novas nos ámbitos científicos e tecnolóxicos. Aquí o que se trata é de incentivar a contratación de menores de 30 anos desempregados
en entidades e en empresas que teñan carácter científico ou tecnolóxico e que desenvolvan proxectos de economía circular ou emprego verde. É dicir, se dará preferencia a este tipo de empresas e con este tipo de proxectos. É unha segunda edición, já digo, para menores de 30 anos. Na anterior edición foron contratados 380 mozos e mozas e o obxectivo é chegar agora a ata 400 mozos e mozas con estas condicións que decía. Se pide unha contratación mínima de 12 meses a xornada completa e imos destinar 9,1 millóns de euros para esta finalidade. Cambiando de Consellería, Consellería de Facenda, hoxe o Consello da Xunta de Galicia volveu facer, como levamos facendo periódicamente nos últimos meses, un balance do estado de execución dos fondos europeos cuxa xestión, execución e justificación corresponde á Xunta de Galicia. Ben, por unha banda, recordarán, sempre facemos este balance así, están os fondos europeos de carácter estrutural, é dicir, os que non perteñecen a os que non teñen a característica Next Generation, aí son 1.300 millóns de euros para o período 2014-2020, os que ten asignado a Xunta de Galicia, despois hubo prórrogas, por lo tanto, o período de execución sería ata o 31 de 12 de 2023, e aquí o nivel de execución, hai poucas variacións respecto ao último informe, estaríamos en torno ao 93% de execución, xuntando os programas FEDER, o Fondo Social Europeo e os fondos RIAD. Por lo tanto, máis do 90%, recordo que o plazo máximo de execución todavía quedaría un ano até 31 de 12 de 2023. Respecto aos fondos Next Generation, os fondos que corresponde executar a Xunta de Galicia, porque son os que nos transfire o Goberno Central dentro das decisións que tomou de xestión directa dos PERTES ou transferencias a comunidades autónomas, a Galicia lle corresponderon, foi a decisión do Goberno Central, 1.206 millóns de euros, dos cales a día de hoxe xa recibimos 1.008 millóns de euros. 1.008 millóns de euros, decía, por lo tanto, quedarían por achegar 200 millóns de euros en números redondos, o 16% do total, os restos estarían achegados. Pois ben, a día de hoxe, destos que se achegaron, comenzou a xestión de todos eles, é dicir, non hai ningún fondo que non teña sido obxecto xa de algunha tipo de movimento administrativo en que chegaron, uns foron moi recentes, e o 70% dos fondos xa están incluídos en convocatorias realizadas ou licitacións xa publicadas, é dicir, xa o 70% son fondos convocados, non están en espera de ninguna convocatoria, nin en espera de ninguna licitación, xa están incluídos en algún tipo de convocatoria pública. Bueno, se refiren a todo tipo de finalidades, mobilidade sostible, enerxías renovables, competencias digitais, educación, reforzo de inclusión social, vivenda, turismo. Eu aquí recordo que todas as convocatorias que fai a Xunta de Galicia, non o que podemos ofrecer é a máxima celeridade. As condicións, moitas veces os destinos e os destinatarios veñen marcados coa transferencia destes fondos por parte do Goberno Central e por parte dos ministerios que son os que fan as transferencias, é dicir, non hai unha capacidade para decidir cal sería o mellor investimento. En algúns casos veñen, ademais, depende dos ministerios que fan as transferencias, cun carácter moi marcado de cales deben ser as condicións que, ás veces, non coincidirían cos obxectivos ou o xeito de facelo se houbera máis capacidade para facelo, pero hai que aterse a esas normas e, aínda así, o 70%, insiste, xa están en convocatorias que agora mesmo están publicadas. Isto contrasta, hai que decirlo, co nivel de execución dos PERTES, que son, basicamente, non todo, pero o grosso dos fondos da parte de Next Generation, que non é parte de créditos, que se reservou o Goberno Central para a súa xestión. A día de hoxe, 33.000 millóns de euros, as convocatorias 4.260, 13%. Por lo tanto, quedan moitos PERTES dos que todavía están, siquiera sin convocar. PERTE do Naval, PERTE agroalimentario, seguimos esperando, pero recordo que o PERTE do Naval foi anunciado pola ministra Maroto no mes de outubro para, como moi tarde, o mes de novembro, estamos acabando o mes de decembro, e sigue como outros PERTES sin convocarse. Por tanto, este é o estado de execución dos fondos e seguiremos periódicamente informando de como vai a xestión dos fondos cuya convocatoria, cuyo, por lo tanto, o movimento corresponde á Xunta de Galicia. Cambiando de ámbito, Secretaría Xeral de Migración, dependente directamente da Presidencia da Xunta de Galicia, hoxe trouxemos un importante acordo que é a aprobación da nova Estrategia Galicia Retorna. Recordarán vostedes
que hai 2-3 semanas o Consello da Xunta de Galicia fixo balance do primeiro plan, este sería o segundo, o primeiro plan Galicia Retorna. Bueno, por non repetir as cifras, simplemente algunha moi global, decía naquel momento que frente á previsión inicial de conseguir o retorno de 20.000 galegos, se superaron con creces estas cifras, chegamos aos 28.000, e, polo tanto, tomando como base este éxito, engadindo, pois, novas medidas e rectificando, que haberá que rectificar, o seu Consello da Xunta de Galicia aprobou o novo plan Galicia Retorna. Por darles algúns datos que enmarquen a intención deste plan, que a partir de agora será desenvolvido e explicado, porque é un plan ademais moi transversal, intervienen prácticamente todas as conselleiras da Xunta de Galicia, e decirlles que a poboación de Galicia a 1 de xullo de 2022 era exactamente de 2.693.451 habitantes. Pois ben, unha vez dada esta cifra global, decir que o saldo vegetativo entre nacementos e mortes, a diferencia entre nacementos e mortes, do primeiro semestre deste ano 2022 foi negativo, é dicir, hubo 10.561 falecementos máis que nacementos. Isto respecto ao saldo vegetativo. Se, en cambio, vamos ao saldo migratorio exterior, a diferencia entre xente que sale ao exterior do noso país, de España, e xente que regresou a Galicia desde o exterior, o saldo do primeiro semestre do 2022 é positivo en 12.106 persoas. Por tanto, isto é un indicativo da intención, da estrategia e dos obxectivos que busca este plan. E o saldo migratorio interno, é dicir, intercambios entre comunidades autónomas, tamén é positivo entre Galicia e o resto das comunidades autónomas en 622 persoas. Por tanto, digo porque a estrategia Retorna se dirixe basicamente a galegos que están no exterior, pero tamén pon a súa mirada en galegos que están noutras comunidades autónomas, non coa mesma intensidade, pero é certo que abrangue todo. Sempre o dixemos que esta estrategia Retorno, bueno, primeiro busca incentivar que os galegos teñen todo o dereito do mundo a volver, tanto os emigrantes directos como os seus descendentes, a volver a súa terra da que partiron e que siguen considerando a súa. Por tanto, a obrigación da comunidade autónoma é facilitarlo, pero que, ademais, é unha vía para compensar o saldo vegetativo negativo que lles acabo de decir. Pasamos de máis de 10.000 persoas en saldo vegetativo, carácter negativo, 10.151 a 12.106 o saldo migratorio interior-exterior. Por lo tanto, con estes obxectivos, en este marco, os aprobamos a nova estrategia Galicia Retorna 2023-2026. Elevamos o obxectivo, o do anterior era o retorno de 20.000 e volveron 28.000, pois agora nun plantexamento realista, que agardamos superar, pero un plantexamento realista, o obxectivo é favorecer con este novo plan Estrategia Retorna a volta de, cando menos, 30.000 galegos e galegas do exterior nos vindeiros 4 anos. Elevamos tamén a cuantía do plan, a primeira Estrategia Retorna eran 235 millóns de euros, insisto, de varias consellerías, agora pasamos a 450 millóns de euros e a 100 medidas que incluye este plan Estrategia Retorna, este novo plan Estrategia Retorna. Bueno, hai obxectivos que se siguen repetindo, a axudar a afrontar gastos de retorno, bolsas para cursar mestrados universitarios e DFP en Galicia, servicios de asesoramento e incorporamos novas medidas. Insisto que isto será desenvolvido nas vindeiras semanas, pero hai medidas orientadas especificamente ao emprego, a favorecer xa a formación daqueles que queran volver e ocupar postos de traballo aquí de difícil cobertura en Galicia, programa Retorna Cualifica Emprego, programa Retorna Acelera Emprendemento, xa digo, varios programas xa cunha vertiente máis laboral e facilitar tamén a cobertura de postos de traballo aquí en Galicia. E haberá, porque ademais unha das cousas que máis nos solicitaban os retornados, potenciar moito máis a oficina de asesoramento específica que teñen e, sobre todo, que incida en materias de orientación laboral e apoio en materia fiscal. Xa digo, ten un cento de medidas, están implicadas a práctica totalidade das consellerías da Xunta de Galicia e, dado o éxito, vistos os números e a incidencia no saldo migratorio interior-exterior, agora queremos seguir, sin unha dúbida, con estas medidas e, por eso, aprobamos este segundo plan con máis cartos e cun obxectivo máis alto. E o último tema, como lles decía, Consellería de Medio Ambiente, un importante acordo que ten que ver cun tema que xa coñecen e foi obxecto de tratamento polo Consello da Xunta e, polo tanto, tamén na rolda de prensa, que é a necesidade de Galicia de
vistas as medidas que se están tomando polo Goberno Central coa súa normativa e coas súas accións de carácter administrativo, establecer unha regulación do litoral galego que, tendo en conta, por suposto, a normativa estatal de obrigado cumprimento, adapte realmente as decisións que se podan tomar ás necesidades que existen en Galicia ao respecto. Saben vostedes que Galicia solicitou, igual que o conseguiron outras comunidades autónomas, poder xestionar as competencias que agora mesmo son do Estado no noso litoral. Andalucía, Cataluña, Canarias xa teñen esta competencia, se nos dixo que non era posible sin modificar o Estatuto, aportamos un informe do Consello Consultivo que tamén coñecen que sostiña o contrario, non era necesaria a modificación do Estatuto, teñamos xa, coa redacción actual, a capacidade para poder facelo. Teño que decir, saben que yo entreguei ao presidente do Goberno na reunión do mes de xullo, que a día de hoxe era un informe de 30, 40 follas, a día de hoxe non recibimos resposta, a pesar de telo preguntado. Nos dixeron que non, que a resposta seguía sendo a mesma, pero non sabemos exactamente, despois de análise, se analizaron, que eu agardo que sí, que lles pareceu ou se foi posible. A postura sigue sendo a mesma e non temos noticias nin consideracións sobre o informe que aportamos do Consello Consultivo de Galicia. Por lo tanto, a intención manifestada cando se iniciou esta tramitación hai uns meses síguese cada vez máis con máis forza, porque durante estes meses se seguiron adoptando, ou máis ben non adoptando, tamén decisións. Ás veces o silencio produce tanta inseguridade xurídica como algunhas decisións que o que están provocando é desinversións, non avance en proxectos que irían para adiante, proxectos de carácter socioeconómico, respetando, por suposto, o noso entorno litoral, pero que seguirían creando riqueza e, por lo tanto, creemos que hai argumentos de sobra para seguir avanzando nesta decisión, insisto, ademais, sin coñecer a opinión do Goberno Central sobre os argumentos xurídicos respecto da reclamación da competencia que lles aportamos. Por lo tanto, o que queremos é unha ordenación do litoral que sexa realista, que sexa razoable e, sobre todo, que sexa eficaz e que este plenamente adaptada, esta clave, a realidade galega, a realidade do noso litoral. Já digo, vendo, ademais, a deriva das normativas que últimamente se veñen aprobando polo Goberno Central para a regulación do litoral de toda a costa española e, por lo tanto, tamén do litoral galego, que está provocando inseguridade xurídica e que está poñendo en risco actividades económicas claves e, ademais, non permitindo outras que serían, na nosa opinión, perfectamente compatibles coa preservación do noso medio ambiente litoral, que non somos os primeiros interesados e os que máis nos importa. Por lo tanto, agora lle dou a palabra a conselleira. O obxectivo claro desta norma é seguir mantendo o equilibrio entre a preservación das paisaxes e do litoral e coas actuacións que son claves para a economía de Galicia. Por iso, o Consello da Xunta de Galicia aprobou iniciar a tramitación da nova lei de ordenación do litoral, coa que Galicia se vai converter, agardemos que sexa así, na primeira comunidade en regular a nosa franxa costeira en toda a súa extensión. Hai que decir que na fase de información pública, previo ao acordo que se tomamos, hubo alrededor de, a conselleira de Tarallana máis, alrededor de 70 aportacións, a inmensa maioría delas, casi a totalidade, de xeito positivo e facendo aportacións para que esta regulación sexa máis completa. Por lo tanto, doi a palabra á conselleira para que explique un pouco máis polo miúdo o contido deste anteproxecto e despois quedamos á súa disposición, como sempre, para as preguntas que queiran facer. Moitas grazas. Moitísimas gracias, presidente. Despois de facer a introdución, eu pasareilles a relatar un poquinho máis polo miúdo, aínda que me dixeron que fose breve, e así vai a ser, apoiado, ademais, pois nun PowerPoint para que lle sea máis sinxelo ter todo tipo de información e concretar este anteproxecto. Non sen antes lembrarlles que levamos meses traballando neste anteproxecto de lei, meses nos cales queríamos ser totalmente transparentes frente á opacidade do Goberno Central. Está a transparencia da Xunta de Galicia e, polo tanto, mantivemos xuntanzas con cada un dos alcaldes do litoral, un total de 82 convocatorias ao longo destes meses. Non só iso, sino que tamén, a través da Consellería do Mar, organizamos distintas
distintas xuntanzas con toda a cadea mar-industria, eles puideronnos facer as distintas aportacións. Por suposto, con todos os departamentos do Goberno galego, como non podía ser de outro xeito, e, ademais, contamos con unha gran colaboración, e aquí eu si quería facer unha mención especial ao Observatorio do Litoral de Galicia. E, ademais, centrarme en dúas persoas, unha é Marta García, a catedrática Marta García, e o profesor Javier Sanz Larruga, por todo o traballo inmenso que levaron a cabo ao longo destes meses, e, ademais, que entendemos que son os máximos coñecedores do noso litoral, levan 40 anos estudiando o litoral galego. Efectivamente, tal e como decía o presidente, fixemos unha consulta pública no cal tivemos 81 achegas, das cales 79 están recollidas e nos instaban a que a Comunidade Autónoma, a que a Xunta de Galicia sacara adiante unha lei. Unha lei que, como dicimos, queremos que sexa totalmente transparente, con un intenso traballo no cal perseguimos dous obxectivos. Por un lado, ordenar e regular a nosa costa por quen mellor a coñece e, polo tanto, por quen máis a quere, que son todos os galegos e as galegas. 2.500 kilómetros de costa, 82 concellos, unha lei que ten que estar adaptada, por un lado, á nosa realidade xeográfica, por outro lado, o noso modo de vida e, por outro, tamén o noso modelo productivo. Pero sempre centrándonos nunha triple perspectiva, e esta é a medioambiental, a social e tamén a económica. Por lo tanto, descansa a lei sobre dous principios inspiradores. Por un lado, regular a franxa litoral dende Galicia e, por outro lado, trascendental que é dar seguridade xurídica aos titulares das instalacións que lícitamente están en dominio público. Gracias a todo isto, comeza a tramitación, unha tramitación con unha gran extensión tamén no que se refire ao que imos a regular. E, polo tanto, falamos de dous perímetros. Imos a regular mar adentro e terra adentro. E, cando falamos de terra adentro, referímonos a zona terrestre e intermareal. E, por outro lado, cando falamos de mar adentro, a zona de mariña ata as 12 millas. Efectivamente, cando nos centramos en terra adentro, temos que falar de límites. Estes son os límites administrativos dos municipios do litoral, podendo chegar ata os 500 metros da normativa de costa e tamén os espacios marítimo terrestres. E avanzamos tamén nun eido que creemos fundamental, porque ato de agora o Goberno Central fala de uniformidade da costa, non distingue entre uns ámbitos e outros. Todos coñecedes a costa galega e, polo tanto, aquí conflúen espacios moi diferentes. Hai praias, hai zonas naturais protegidas, pero tamén hai solos urbanizados. E, polo tanto, o que facemos é distinguir tres áreas. Facemos unha zonificación onde nos centramos, por un lado, na área de protección ambiental. Esta área, que tamén denominamos APA, ten unhas características naturais singulares, con grandes valores ambientais, que estes son excepcionais e, polo tanto, temos a obriga de protexelos. Inclúense aquí os bens de dominio público natural, os espacios protexidos do litoral e os espacios da zona da Mariña. Cales son os obxectivos que nos marcamos nesta área de protección ambiental tamén chamada APA? Os obxectivos son a preservación, a recuperación, a restauración das paisaxes e tamén dos nosos ecosistemas e a protección fronte a calquer desenvolvemento urbanístico que sería incompatible con esta área de protección. Ao mesmo tempo, damoslle un impulso nesta área á mitigación e á adaptación aos efectos do cambio climático. A segunda área é a área de mellora ambiental e paisaxística, a que chamamos AMA. Son aqueles espacios que, aínda que non reúnen a excepcionalidade da anterior, que é a de maior protección, si presentan un valor natural relevante, con un deterioro parcial, pero que é recuperable. E aí é onde debemos de actuar.
Aquí recollemos tamén os bens de dominio público marítimo terrestre que non son naturais e as zonas de servidumbre ata os 100 metros. E, por outro lado, pero non menos importante, temos a área de reordenación, é a que chamamos ARA. Son os restantes espacios nos que temos como obxectivo a humanización. Aquí xa está urbanizado, polo tanto, non ten sentido aquelo que pretende o Goberno central, que é renaturalizar algo que sería negativo para a costa máis que positivo. E, polo tanto, aquí ímonos a centrar na renaturalización, na humanización, na accesibilidade. Son os terrenos de dominio público portuario, así como a zona de servidumbre de 20 metros que recae no solo urbanizado. Pero tiñamos que ir máis alá e, polo tanto, esta lei recolle os usos por zonas. Frente á falta de determinación do Goberno central, porque agora mesmo é que non coñeceríamos nin siquiera o que se podría instalar na costa, aínda que a súa pretensión, como ben sabedes, é que no ano 2045 a costa estea totalmente libre. Frente a esa determinación, a Xunta de Galicia vai por a concreción. E, polo tanto, concretamos as actividades que van estar permitidas en dominio público marítimo terrestre. Son os establecementos da cadea Marindustria, as actividades que presten servicios vinculados á interacción entre o porto e a cidade, entre o porto e a vila, as dotacións públicas esenciais para o abastecemento e o saneamento e depuración das augas residuais. Hoxe mesmo saía en algún medio de comunicación que non se van a poder levar a cabo, non se van a cometer obras de saneamento en Vilanova, e iso, se non se fai ao final, o único que estamos permitindo pois é que esa non depuración acabe na ría. Tamén as infraestructuras enerxéticas e as de electricidade e as instalacións de xeración eléctrica que teñan que ocupar o mar. En canto aos usos que se permiten na zona de servidumbre de costa, están as instalacións ou actividades que favorezan o uso común do dominio público marítimo terrestre, singularmente os das praias, os dos servicios de restauración e hostelería, pero tamén de vixiancia e atención sanitaria. As instalacións desmontables para calquera actividade que se queira facer en determinadas épocas do ano, como poden ser espectáculos públicos, de actividades recreativas de tempada, as instalacións deportivas descubertas, as acampadas ou campamentos autorizados como instalacións desmontables, as obras e instalacións que melloren a eficiencia enerxética, as instalacións que executen medidas de prevención e de protección establecidas no Plan de Acción da Paisaxe, as accións que teñan que ver co eido e coa actividade forestal e tamén as actividades, instalacións e infraestructuras vinculadas á prevención e extinción de incendios. Neste texto, ademais, defínese por primeira vez as actividades que son estratéxicas para a costa galega. E o Goberno galego entende que son estratéxicas os establecementos da cadea Marindustria, os centros de investigación científica que precisen toma de auga de mar. Neste momento temos 2 centros, IFAGA e CIMA, as sendas litorais, os establecementos de turismo litoral situados en inmobles preexistentes que teñan valor cultural, as intervencións para a posta en valor do patrimonio cultural, os proxectos para a sostenibilidade económica e social do sector marítimo pesqueiro e, por último, as dotacións públicas esenciais para o saneamento e para a auga. A maiores, a LOLGA recolle 3 medidas adicionais de protección do medio ambiente. Son informes, os 3 son
preceptivos. Por un lado, para o mantemento dos obxectivos de calidade ambiental nas augas do litoral. Por outro lado, o grado de resiliencia da costa ante os riscos asociados ao cambio climático e, por outro, o impacto das actuacións proxectadas no desenvolvemento económico e social dos sectores produtivos de Galicia ou as súas comunidades. Como exemplo aquí podemos poñer a eólica mariña. A tal fin, prevense 3 instrumentos: o informe de compatibilidade coas estratexias marinas, o informe autonómico de resiliencia costeira e o informe de sostenibilidade económica e social. A óptica puramente galega tamén se ve reflectida na regulación de un sistema de planificación coherente e coordinado. Así, entre os instrumentos que ten previsto desenvolver e elaborar a futura lei está unha estrategia de economía azul por parte da Consellería do Mar. A aprobación das directrices de ordenación do litoral, o plan de ordenación da Mariña, os plans especiais de ría e os plans especiais tamén de praias. Polo tanto, este é de maneira moi resumida o anteproxecto de lei que levamos hoxe ao Consello da Xunta. É un anteproxecto que se vai a someter á información pública, que daremos un mes, 30 días naturais. Sabedes que, en realidad, a lei tan só nos require 15 días, pero, como dicía anteriormente, sí que queremos ser transparentes, porque, ademais, é bo ser transparentes. Queremos que sexa unha lei moi participada. O texto volvería ao Consello da Xunta si cumprimos todos os prazos e, polo tanto, temos tamén todos os informes sectoriais no primeiro trimestre do ano 2023. En todo caso, o obxectivo é a súa aprobación definitiva no ano 2023. Galicia quere e, ademais, pode xestionar o seu litoral. Esta é unha lei que non vai en contra de ninguén, senón que é unha lei de Galicia e tamén para os galegos. Moitas gracias. Sí. Conselleira, entendo pola súa explicación que se aproba esta lei definitivamente, esta lei da Xunta de Galicia, seguirá habendo eses establecementos ligados á cadena marindustria que vostede decía, pero tamén hoteles nesa franxa do litoral. Isto é así, porque falaba de turismo litoral, entendo que establecementos de hoteles poderían instalarse nesas zonas. Efectivamente, non ten sentido que teñamos unhas instalacións fantásticas que agora mesmo, pois, por distintas causas, a súa actividade xa non se está levando a cabo. Antes de comenzar coa lei xa tiñamos un catálogo de 300 instalacións e a pretensión é darlle, pois, unha segunda vida. E darlle unha segunda vida, pois, supón, en moitos dos casos, destinalos ao ámbito hoteleiro. Parece que non ten moito sentido que, por un lado, os faros, que dependen única e exclusivamente do Goberno Central, se poidan convertir en hotéis, e os faros, que dependen da comunidade autónoma, ao final, se a actividade non é a preestablecida, acaben abandonados. Por lo tanto, de aí que fagamos a diferenciación entre uns espacios, os máis protegidos, outros espacios que seguiremos protexendo, pero no cal se pode facer as instalacións, pero aquí, para que non caiba ningunha dúbida, non van a ser novas instalacións, senón son instalacións preexistentes con un valor cultural e arquitectónico que podan ter esa segunda vida. Sí, esta lei impúlsase sen ter aclarado, hai un conflito de competencias, digamos, previo, non? Entre o Goberno e a Xunta de Galicia, dan por feito que esta lei pode acabar recurrida nos tribunais por parte do Executivo Central? Pois non debería haber ningún tipo de conflitos dende o momento en que, pois, dende a asesoría xurídica xeral, pero tamén dende o Consello Consultivo, a opinión é a mesma que pode ter o Goberno, porque non se trata dunha opinión, senón que se trata de algo fundamental, non? Como é o Estatuto.
o Estatuto de Autonomía. A partir de aquí, nos facemos un plantexamento dunha lei onde, ademais, agardamos que tamén poida ser enriquecida polas aportacións que poida facer o Goberno Central e, a partir de aí, xa quedarían derimidas pois todas esas eivas que poida ter alguén, pero que non teñen sentido. Unha dúbida, simplemente. Sí. En esas tres zonas que se diferencian, eso xa está delimitado ou se vai a facer despois de que se aprobe a lei? Iso como é? Non, agora mesmo xa está delimitado e, ademais, está clarificado. O distinto é que aínda non se poida ver nun visor. Este é un anteproxecto de lei. Teremos o visor correspondente para que sexa público e todo o mundo teña coñecemento ao respecto. Pero dividimos en tres áreas, unha que é totalmente protexida, que xa temos protexida neste momento. A seguinte área, que chamamos AMA, ten un ámbito de protección, pero xa collemos parte de servidumbre, da zona de servidumbre, e aí é onde están instaladas dende industrias, pasando por vivendas ou outro tipo de instalacións. E nese ámbito seguiremos protexendo, pero ben é certo que clarificamos os usos pertinentes, e xa a terceira é aquela que xa é urbana e, polo tanto, non ten sentido dar marcha atrás. O que temos é que mellorala. Non hai algunha pregunta máis para a conselleira? Non, vale, moi ben. Moi ben, pois hai algunha pregunta para mí a disposición. Sí, presidente, con que expectativas recibe a aprobación en comisión polo Congreso dos Deputados da cancelación das peaxes o ano que ven da AP 53 e da AP 9? E unha segunda cuestión, hai media hora comezou un pleno histórico no Tribunal Constitucional que estuda escritos de 4 grupos parlamentarios, segundo uns porque o Poder Legislativo e o Executivo queren invadir as competencias do Judicial, segundo outros porque o Judicial podría coartar a actuación democrática do Legislativo. Moi ben, pois, se se confirma a decisión do Goberno Central, nos temos que celebrarla, por suposto, é o que estábamos, o que estaba pedindo a Xunta de Galicia, seguros de que estábamos falando no medio de moitísima xente, coa coherencia de que, como vostedes saben, foi o que decidimos por parte da Xunta de Galicia xa hai tempo, cando empezou a tramitación dos orzamentos que estaban a punto de aprobarse. Unha das medidas que anunciábamos é precisamente a conselación das taxas nas autoestradas cuxa xestión correspondía á Xunta de Galicia. Por lo tanto, se vai facer isto, eu lamento que pasaran, se esta decisión que iba a tomarse, que incluso non se tomara antes, lamento desde o punto de vista de cortar as incertidumes e as inquedanzas de moitísimos usuarios. Por lo tanto, se se confirma, creo que o axeitado, sinceramente, creo que o Goberno Central se o vai facer acerta. É o lóxico, non sei cal é a cantidad de setas, se falaba de 15 millóns de euros, acabamos de ver como se lle dan outras comunidades autónomas 900 millóns a maiores en infraestructuras, non tiña ningún sentido que se estivera negando a Galicia esta cantidade. Por lo tanto, se é así, o celebramos e ese é o camiño correcto. Respecto a outra pregunta, bueno, teño clarísimo que é necesario reaccionar frente á intención evidente de coartar a capacidade dos xuíces. Acabamos de ver como todo un portavoz socialista no Congreso falaba sen cortarse un pelo para entendernos de que había que darlle un toque de atención aos xuíces, e dende o Executivo pois había que decirlle dende o Executivo, bueno, un portavoz legislativo, pero ao final, ignorando a separación de poderes, había que decirlle aos xuíces o que tiñan que facer. Por lo tanto, creo que esta estrategia, isto responde ao movimento dende o Goberno, o Poder Executivo, hacia o Tribunal Constitucional e, por lo tanto, nunca a palabra, a expresión recurso de amparo tivo, na miña opinión, máis sentido e, por lo tanto, o que se está facendo agora mismo, o que vai plantexar o Partido Popular é un intento de impedir que se teledirixa descaradamente o Poder Xudicial dentro de outro poder. Sí, presidente, o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia vende condenar os Sergas
por vulnerar os dereitos dos médicos de atención primaria debido á sobrecarga de traballo nos centros de saúde. Dende a Sociedade Española de Medicina de Familia e dende a Xunta que non recurra esa sentencia, quería preguntarlle se a Xunta vai a recurrir, punto 1, e punto 2, se o Goberno galego vai a cambiar algo na súa planificación da súa estrategia sanitaria despois desta sentencia que indica que os médicos están sometidos a unha sobrecarga de traballo. Vamos a ver, a sentencia o que establece, estamos estudiando, e con eso resposto a súa segunda pregunta, se imos recurrir ou non, bueno, o estudiaremos, e se queremos que proceda un recurso, o interporemos, e se non, non. Estamos nesa fase, acaba de coñecerse a sentencia, acaba de sernos notificada, pero o que di a sentencia é que existe unha necesidade de que o Sergas elabore un plan de avaliación de riscos de orixen psicosocial. Iso é o que di a sentencia que ten que facer a Xunta de Galicia. Iso é o que a Xunta de Galicia está facendo. E, ao mesmo tempo, teño que dicir que a metade do persoal do Sergas xa realizou a avaliación de riscos laborais, por tanto, en esa parte se estaría cumplida, pero temos que elaborar ese plan de avaliación de riscos de orixen psicosocial para cumplir esa sentencia. En ningún caso, o pronunciamento entra en outras cuestións, nin valora, nin positiva, nin negativamente, a carga de traballo dos profesionais. Por lo tanto, cumpliremos a sentencia, non teño ninguna dúbida que hai que seguir avanzando no benestar laboral de todos os traballadores públicos e, por lo tanto, tamén os dos Sergas. Desde logo, os estamos introducindo, pero non porque esta sentencia ordene, porque, insisto, se dixeron bastantes cousas sobre esta sentencia, creo que non hai nada mellor que ir a súa literalidade para decir cal é a razón da sentencia condenatoria e que é o que di que ten que facer os Sergas, elaborar ese plan de avaliación de riscos de orixen psicosocial. Non entra para nada en algunhas cousas que escoitei e vin reflexado que se decía que entraba. Por lo tanto, eu recomendo a súa lectura e, por lo tanto, cumpriremos a sentencia, insisto que o 50% do persoal do Sergas casi xa fixo esa avaliación e seguiremos traballando para mellorar a atención primaria con todo o que vostedes saben que estamos facendo, melloras a nivel organizativo que recoñecemos que son necesarias e por eso volvemos a insistir en que hai outras das que dependemos de decisións do Goberno Central que nós non podemos tomar. Por lo tanto, por aí seguiremos e cumpriremos a sentencia que di exactamente o que di. Porque onte anunciou a conselleira do Mar que a Xunta iba a estudiar hoxe se personaba como parte coaxuvante no recurso dos armadores de Burela, si se decidiu a este respecto. Sí, efectivamente, si non din conta, efectivamente, foi un acordo que onte se adiantou, disculpen, esa práctica de dar conta dos asuntos que consideramos onte se anunciou que se iba a facer e hoxe, efectivamente, o Consello da Xunta de Galicia adoptou a decisión de presentarse como coaxuvante nese recurso que xa existe. Moi ben. Perdón. Xa está. Ninguna pregunta máis? Moi ben, pois moitas gracias.